Ola, que tal? Moi bons días. Benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario de Arousa. Hoxe contamos con nós con Eduardo Abad, que é o presidente de Actamar, que é a Asociación Galega de Traballadores Autónomos e do Mar. Bos días, Eduardo, Que gracias tal? por vir. Moi bo día. Bueno, sei que ven agora, ou que ves agora, dunha reunión en Rabella. Non sei se nos podes contar un pouquiño sobre que versou esa reunión. Bueno, a reunión con Rabella era unha reunión xa pendente dende antes do verán, que o que tratábamos era de poñer en común a idea que ten o Concello de Vilagarcía para dotar a praia de Concha Compostela de dinamización. Nos, ademais, estamos moi aliñados, a verdade, co Concello en que ese debe de ser un espacio de cultura, un espacio de música, un espacio de deporte e, ademais, xenerar recursos económicos para autónomos que queran poñer os seus negocios de cara ao público. Non solamente, ademais, estamos aliñados, sino que, ademais, temos uns intereses que son comunes, non? Que ao final o que queremos é que Vilagarcía seña un referente. Un referente non só dende o punto de vista no que o é actualmente, ser a cabeceira de comarca, na cal o sector servicios ten un papel moi importante, senón que tamén seña un referente en canto ao turismo, en canto ás prestacións e ás comodidades que pode ter un turista cando ven a nosa cidade, e, polo tanto, solamente temos que decir que a reunión, evidentemente, foi moi fructífera, estamos moi aliñados, esos espazos que son públicos teñen que seguir sendo públicos para disfrute precisamente das persoas que viven en Vilagarcía e das persoas que veñen de fora de Vilagarcía a disfrutar da nosa cidade. Porque cal sería a idea? Bueno, máis ou menos algo lim por aí, de que a vosa idea era poñer como canchas, non? Canchas para deportes. A nosa idea é convertir un espacio que non soamente seña un espacio para o baño e para tomar o sol. É unha playa urbana que ten unhas condicións fantásticas para poder poñer canchas para poder practicar deporte, para que a xuventude e non os tan xóvenes poidamos ter un entorno no que se poida practicar a calistemia, no que se poida xogar a fútbol playa, no que se poida xogar a vólei playa, na que podamos ir a concertos, na que podamos sentarnos nunha terraza na area a ver o sol por, non? Ao final se trata de combinar o deporte, a cultura e a economía. E todo o que seña darlle mellores prestacións aos cidadáns, evidentemente, mellorará as condicións de vida. E todo o que sea mellorar a imaxe de Vilagarcía de cara ao turismo, evidentemente, vai ser bo tamén para a economía, para os autónomos, que non nos olvidemos, en Vilagarcía o 93% do texido productivo o realizan traballadores autónomos mayoritariamente sen empregados, e que xa vamos por riba dos 2.000 autónomos en Vilagarcía, que é unha moi boa cantidad para unha población que non chega a 40.000. E cal é a situación deses autónomos agora mesmo? Cal sería a principal preocupación deles? Bueno, penso que a preocupación deles non varía da preocupación que pode ter un pequeno comerciante de Lugo, de Ourense ou de Salamanca. A preocupación, evidentemente, é a competencia desmesurada que teñen das grandes cadeas de distribución que venden a través de Internet. A preocupación tamén é que os sectores que máis oferta teñen, non? Son sectores que están moi atomizados, comercio, a hostelería, que hai unha sobreoferta para a demanda que existe e que temos que facer entre todos que esa transformación do traballo autónomo seña unha transformación que se incline sobre todo en construir un futuro para as persoas xóvenes, para os emprendedores non tan xóvenes que queiran ter un espacio de traballo noutros sectores que non señan únicamente estes. Necesitamos autónomos cualificados para que poidan prestar servizos a outras empresas. Necesitamos autónomos cualificados en digitalización para que poidan ter os seus negocios con mellores prestacións desde o punto de vista de ser máis eficaces e eficientes a hora de desarrollar, desenrolar a súa actividade económica. Necesitamos facer un esforzo en inversión
porque é inversión en digitalización e en formación. Non vai haber transformación se non temos formación e digitalización nos nosos negocios. Por eso é tan importante, que esas preocupacións, que o vivir día a día, o que abrir a nosa persiana do noso negocio non seña un suplicio, sino que seña unha actividade profesional que nos reporte económicamente o necesario para poder vivir dignamente. E son os grandes olvidados, os autónomos sempre? Penso que non. Ese é a mantra que se repite unha e outra vez. Non somos os grandes olvidados. Temos unha importancia moi importante dentro do texido productivo español, temos unha importancia tremenda dentro do punto de vista de cantos somos. Estamos falando de que en Galicia estamos xa por riba dos 200.000, en España estamos en cifras récord, de máis de 3.360.000 autónomos e autónomas, e evidentemente somos unha parte moi importante do texido productivo. Supoñemos o 19% dos traballadores que están encaixados dentro do sistema público de seguridade social. Sabedes que aí están os traballadores por conta allea, os traballadores por conta propia, que somos os autónomos, non? E xa supoñemos, ese 14 e pico % que é unha moi boa cantidade. Ademais, tamén é moi importante destacar dentro destes 3.300.000 autónomos largos a importancia tamén que están tendo os autónomos inmigrantes e a dinamización económica que están facendo as persoas que veñen de fora do noso país que acaban en Vilagarcía poñendo un negocio. Xa estamos por riba do 14,8% dos traballadores totales que temos en España como traballadores autónomos. En Galicia estamos en cuotas do casi 13,5% e en Vilagarcía, concretamente na comarca da Arousa, estamos por riba do 12%. Polo tanto, creo que temos que prestar unha atención moi importante e evidentemente romper ese maldito mantra de que veñen os inmigrantes a quitarnos o noso. Todo o contrario. Están aquí para apoiar, para axudar, para levantar a economía e, lóxicamente, para ter unha vida razonablemente boa en distintos aspectos. No aspecto, lóxicamente, da integración social, na integración cultural, e, sobre todo, a verdadeira integración se produce cando hai unha integración económica. Quería preguntarche tamén pola cuota dos autónomos, porque non sei ata que punto ten moito sentido que unha persoa que ingresa 400, 500, 600 euros teña que pagar unha cuota de autónomos de 200 e pico ou case 300 euros, non? Estamos nun momento de cambios. En este momento de cambios, agora mesmo, estamos inmersos nun novo procedimento, de novo sistema de cotización. Chámase a cotización por ingresos reais, que empezou no ano pasado a funcionar e que neste momento, precisamente este mes, é cando se están facendo os cruces de datos entre a Axencia Tributaria e a Seguridade Social. Os autónomos e as autónomas de Vilagarcía, da comarca de Galicia e de España, teñen un sistema totalmente distinto ao anterior que había para poder cotizar á Seguridade Social. As cotizacións daqueles autónomos con rendementos de traballo por debaixo de 18.000 euros ao ano baixaron xa neste ano preto de 90 euros. É dicir, a base de cotización mantense a mesma, pero a aportación económica que van a ter que facer é 90 euros inferior ao que facían antes. Anteriormente tiñamos unha base de cotización de 960 euros e iso supoñía pagar sí ou sí todos os meses eses 264. Pois agora mesmo xa estamos por debaixo de ese umbral dos 200 euros, que era o que nós pretendíamos facer. O sistema é moi sencillo, ten 17 tramos de cotización e os autónomos nos podemos acoller voluntariamente ao tramo que queremos, en función do que nós entendemos que vamos a gañar, non do que vamos a facturar. Evidentemente, se ti estás no tramo quinto e os teus rendementos económicos, unha vez que Facenda cruce os datos co Seguridade Social, che corresponde o tramo 8, vai a pedirche a diferencia. Pero se estás no tramo 8
e os teus rendementos son do tramo 3, a Seguridade Social vai a decirche se queres recibir esa devolución das aportacións indebidas porque te pasaches de tramo. Bueno, é o mesmo sistema exactamente igual que teñen os traballadores por conta allea. Traballadores por conta allea cotizan á Seguridade Social precisamente polos seus contratos que veñen derivados dos convenios colectivos. Agora mesmo os autónomos cotizamos á Seguridade Social polo rendemento de traballo que declaramos na declaración da renta das persoas físicas. Quería te preguntar por Actamar, que beneficios tería para un autónomo asociarse a Actamar? Que lles ofrecedes? Bueno, Actamar UPTA, sí, que ao final é a organización, eu teño a honra de ser o presidente de UPTA a nivel estatal, e o que ofrecemos en Galicia o ofrecemos exactamente igual en Asturias, en Cantabria, en Madrid, en Andalucía, bueno, pues en as 17 comunidades autónomas que hai en España. Nós somos unha organización reivindicativa dende o punto de vista de pelexar, lóxicamente, porque o noso sistema fiscal mellore e seña máis flexible e máis laxo do que o é nestes momentos. Nós somos unha organización que estamos en todas as mesas de negociación con todos os ministerios que teñen algo que resolver de controversia ou de modificacións legislativas co traballo autónomo. Pero tamén estamos en Galicia nas mesas de traballo feitas pola Xunta de Galicia no Consello do Traballo Autónomo, que estamos e somos unha organización representativa, polo tanto. Estar en Actamar significa estar nunha organización, e os propios afiliados o dicen, non? Na que reciben información no seu idioma, no noso idioma, é dicir, no noso idioma coloquial, para entender perfectamente como se desenrolan as distintas situacións que se producen legislativamente no noso país e que nos afectan, e estamos nunha organización, lóxicamente, que o noso interese precisamente é mellorar a situación do traballador autónomo de forma global, de forma transversal, en todos os eidos que son de aplicación ao traballo autónomo, ben seña no eido fiscal, na protección social, na seguridade social, na prevención de accidentes de traballo, ben seña tamén en todo o que supón o sistema de jubilacións anticipadas, é dicir, de prestacións de cara á xubilación. Facemos moitísimas intervencións directamente con outras administracións denunciando competencia desleal, algo tan lóxico, non? Como a que a nós nos parece, ademais, unha iniciativa que nos sorprende que non se levara a cabo por as organizacións empresariais que están vendo como se destruyen, non? Prácticamente 4 negocios de autónomos, é dicir, 4 comercios ao día en Galicia. Se destruíron en España nos últimos 5 anos casi 100.000 pequenos comercios, sobre todo en poblacións pequenas como é a nosa, e nos sorprende como non se fan determinadas cuestións cando temos grandes empresas de distribución que dicen días sin IVA. Neste país non se pode, evidentemente, vender sin IVA. Ou unha de dúas, ou están engañando porque é unha publicidade engañosa, ou están facendo un delito fiscal. Bueno, pois nesas cousas onde nós nos faxamos e acudimos aos tribunais, non? Defendemos, evidentemente, aqueles autónomos que son falsos autónomos e que teñen que ser traballadores. É unha das lacras que ten o noso sistema agora mesmo e que temos que pelexar todos, porque ao final son os beneficiarios, os empresarios que utilizan de forma inadecuada a figura do autónomo para desarrollar unha actividade dentro da súa empresa, e somos moi activos tamén denunciando este tipo de cuestións. E como se pode resolver este tipo de cuestións con os falsos autónomos? Son complexas, pero nós, creemos que temos unha receta que evidentemente estamos traballando co Goberno de España para que se vincule algo moi sencillo. Tampouco estamos inventando nada, pero algo moi sencillo, que todos aqueles profesionais autónomos que emiten unha factura a unha empresa teñen un modelo moi concreto de factura. E que, evidentemente, da mesma maneira que a Axencia Tributaria é capaz de cruzar datos con Seguridade Social, a Inspección de Traballo ten que ter capacidade para cruzar datos con Facenda. E de aí vamos a sacar, prácticamente, quenes son os autónomos que están traballando especificamente para unha empresa
como autónomos, e de aí hai que inspeccionar e saber se son falsos autónomos ou son autónomos económicamente dependentes. O sea, estáse facendo xa ou vaise facer pronto? Están traballando neso, non? Estamos ultimando co Ministerio de Traballo precisamente este mecanismo de control que é un mecanismo prácticamente infalible. Non nos olvidemos que a Axencia Tributaria cada vez ten máis mecanizados os sistemas e que realmente esas mecanizacións dos sistemas que son automatismos nos levan a poder desarrollar sistemas que nos poidan axudar. Chámase, ao final, novas tecnoloxías, digitalización aplicada a mellorar a vida das persoas. Nestes todos anos que leva á fronte de Actamar UPTA, de que se sente máis orgulloso de ter conseguido? Difícil pregunta. Eu non me sinto orgulloso casi de nada, porque penso que sentirse orgulloso de facer o traballo que tes, pois, ao final non ten demasiado sentido. Me gustaría destacar algunhas das accións que fixemos como organización que sí cambiaron a vida das persoas. Como son, por exemplo, poder chegar a que as mariscadoras de Galicia, fundamentalmente, poidan ter coeficientes de reducción igual que os mariscadores que están a bordo dunha embarcación poidan ter eses coeficientes reductores para que se poidan xubilar anticipadamente. Porque creo que é un traballo absolutamente tedioso que é moi pouco recoñecido e era unha diferencia sustancial entre homes e mulleres, entre mulleres e homes. O novo sistema de cotización é un sistema de cotización que no ano 2019 tuve a suerte de defender no Congreso dos Deputados e que dai saeu o xermen do que foi o novo sistema de cotización actual. Tamén, evidentemente, manter os módulos para aquelas autónomos e autónomas con capacidade limitada económicamente, pois é tamén outro das tarefas que traballamos e que está aí e que permite que moitas persoas continúen ca súa actividade económica sin ter unha moi importante brecha fiscal, non? É dicir, tratamos sempre de que aqueles que menos teñen se lles trate xustamente para que aqueles que máis teñen señan os que teñan que aportar máis ao caixón único, porque por iso temos un sistema como o que temos, non? O sistema de bienestar no noso país, para nós como organización, é algo que levamos absolutamente a rajatabla. E, en definitiva, é o traballo cotidiá. Eu, persoalmente, me encanta estar ca xente xoven nos institutos, cando me toca ir a facer xornadas de emprendemento, porque non falas nun idioma técnico de únicamente falarlle dos ratios de beneficio e de cando unha empresa ou un negocio pode ser tal. Vas con realidades, con exemplos claros, non? Eu mismo sou un emprendedor, sigo sendo emprendedor, despois de 33 anos cotizados no RETA, que se dice pronto, sigo emprendendo, teño a suerte, para min é unha auténtica privilexio de poder facer as cousas que me gustan. E a diversificación dos meus negocios me permite, estar en campos que de verdad son tremendamente satisfactorios persoalmente. Por eso animo tamén ás persoas a que ser autónomo non é unha especie de castigo divino, non? Ser autónomo é algo que che permite traballar para ti mismo, ser o teu propio xefe, desarrollarte como persoa. E se, as cousas son como son, moitos autónomos van a florecer nos próximos anos. Nos esquezamos que xa temos unhas cuotas de envellecemento poblacional do traballo autónomo moi importantes. O 30% dos autónomos en Galicia teñen máis de 62 anos. Temos en cernes un cambio, é dicir, un xeracional que hai que poñer en marcha. E hai que aproveitar ese momento para que ese cambio que se ten que facer seña un cambio que dé un plus de calidade. Non fagamos ou non cometamos os errores nin os políticos nin as organizacións de fomentar solamente
autónomos polo feito de ter máis persoas no reta, non? No sistema, sino que fagamos que señan autónomos de calidad, ben cualificados, ben dotados de formación e, sobre todo, digitalizados, non? Que, ao fin e ao cabo, vai haber un cambio xeracional, ese cambio xeracional tamén ten que verse reflexado no cambio no modelo de producir. E valle preguntar por proxectos de futuro, pero xa casi máis, ou menos xa me dixo, non? Cales serían as cousas que lle gustaría conseguir? Pois agora mesmo nos gusta falar de retos a corto e a largo. A corto plazo, nós xa estamos con un decálogo de temas que creemos que temos que solucionar. Por exemplo, todas as deduccións ás que teñen acceso as empresas cando liquidan os seus impostos a través do imposto de sociedades, queremos que se poidan deducir tamén os autónomos. Un autónomo non se pode deducir o menú diario de cando ten que comer fora da casa para poder traballar. Ou deducirse os gastos de combustible ou de un vehículo que necesita para poder desarrollar o seu traballo. As empresas sí, porque deducen no imposto de sociedades, é dicir, un empresario, gran empresario español, que é o presidente dun equipo de fútbol moi importante español, pode deducirse un menú invitando aos seus clientes que seguramente económicamente resultaría pois prácticamente o que cobra calquer persoa ao mes, e nós non podemos deducirnos un simple menú do día de 12 euros. Bueno, esos son temas que temos aí, en que estamos traballando para poder cambiar. Estamos cerca de conseguir eso, sí, estamos moi cerca de conseguilo, e de feito, estamos tendo as últimas reunións para poder facelo. Temos que facer unha transformación no tecido produtivo rural. Nos estamos xa, de feito, falando co goberno para que no eido rural, naquelas poblacións de menos de 10.000 habitantes, todos os negocios que se poñan en marcha teñan unha fiscalidade cero durante os 3 primeiros anos. E se son, ademais, actividades económicas desarrolladas, desenroladas por mulleres, que se alongue aos 5 primeiros anos, por un puro elemento que é a desertización do ámbito rural. En Galicia, o ámbito rural tamén é importante, pero é moito menos importante que no ámbito de, por exemplo, Castilla e León, Castilla-La Mancha, Andalucía, que ten zonas absolutamente despobladas. Non nos olvidemos que o 80% da población española está concentrada no 20% do terreo, e o 20% da población española evidentemente está no 80% do terreo, é dicir, temos o 80-20 que temos que tratar de cambiálo. E non somos dos que pensamos de que cando se perde un pequeno negocio no ámbito rural é unha auténtica traxedia. É máis traxedia perder un autónomo nunha población de 3.000 habitantes que perder 25 autónomos nunha población de 100.000 habitantes. E, polo tanto, esa é a nosa filosofía, non? Vamos a cambiar ese tipo de cuestións que nos parecen que son fundamentales. Creemos, ademais, que ten que haber un plan de relevo xeracional a nivel estatal, a nivel de Galicia, que seña capaz de poñer en contacto as persoas con incentivos económicos, as persoas que teñen 63 anos con persoas xóvenes ou persoas cunha idade inferior a 50 anos que queren poñer un negocio, e que señan capaces de ter a formación adecuada para que eses dous elementos se blinden, para que os negocios que son realmente aproveitables, que teñen rentabilidade e que funcionan, non se acaben ca jubilación desa persoa maior. Por iso ten que haber un relevo xeracional a través da formación profesional, a través dos centros de bachiller, porque son os grandes cultivadores de autónomos cualificados. Son elementos, como podes ver, moi importantes, ¿no? Pero tamén non nos podemos esquecer do autoabastecemento enerxético que creemos que é necesario para todas as actividades económicas, e para iso hai que ter incentivos, de verdad, que nos procuren ese abastecemento enerxético que vai a significar menos gastos no noso negocio. Autoabastecemento enerxético igual a menos gastos, igual a maior rentabilidade. E, sobre todo, vamos a tratar de non deixarlle
e perdón a expresión, unha auténtica vertedero de planeta ás próximas generacións. Temos que deixar ás próximas generacións un planeta habitable, e para iso hai que sensibilizar tamén aos que temos negocios e facer o propio, non solamente vale con decilo, sino con facelo. Queda moito traballo por delante e son temas moi importantes e de moito calado. Sí, quedamos pendientes entón a ver deses cambios que me estás dicindo que están cerca de chegar, polo menos esas pequenas melloras, ou grandes melloras para os autónomos. Son grandes melloras de pequenas cousas, pero que de verdade inciden no día a día das persoas. Bueno, pois ata aquí chegamos. Eduardo, moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí a falar con nós. Moitas gracias, a vos un placer. Encantada. E gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos moi pronto na próxima entrevista.